As praias de Sanxenxo estrearon este ano unha nova figura. En pleno escenario COVID-19, 35 informadores encargáronse de vixiar os aforos e os accesos dos areais para garantir o cumprimento das medidas de seguridade sanitaria. Controlar todas as medidas que actualmente existen e garantizar que a xente as cumpla, ao fin e ao cabo. Somos informadores, non somos policías de praia, que moita xente pensa que somos policías de praia, e non simplemente informamos a xente do que ten que facer dentro do areal para acceder e sair do areal. Este persoal foi contratado polo Concello no marco dunha liña de axudas da Xunta de Galicia. Sanxenxo recibiu máis de 50.000 euros de fondos autonómicos, cos que tamén se reforzaron os medios para a limpeza dos areais e os seus servizos, a compra de material de desinfección ou a instalación de cartéis informativos relacionados coa prevención da COVID-19. Cando estábamos salindo do confinamento, incluso había dúbidas de que si este ano se podía ir á praia ou non se podía ir, que iba a pasar. Bueno, pois afortunadamente as cousas se planificaron ben e creo que Sanxenxo é un perfecto exemplo das medidas que se tomaron, ademais con antelación e como se organizou todo para que un dos grandes atractivos que ten este Concello e moitísimos concellos en Galicia, que son as nosas praias, a xente poidera disfrutalas e alonsar ese temor que había ao principio de que este ano non se pode ir á praia ou se pode ir dunha maneira que non se iba a poder disfrutar como sempre. Dende o Concello destacaron a importancia desta chega e que para o municipio de Sanxenxo é prioritario transmitir seguridade aos visitantes. Sanxenxo acaba de demostrar que no mes de xullo foi líder no norte de España en pernoctacións. Iso é moi importante. Temos outro dato moi importante, que é o consumo de auga no mes de xullo foi 1 millón de litros de auga consumidos máis que o mínimo mes do ano pasado, que é un dato moi importante. Eso significa que moitas persoas estiveron pasando aquí, digamos, uns períodos de descanso. A Xunta habilitou 1,1 millóns de euros a este plan e a día de hoxe 42 concellos xa asinaron convenios co Goberno galego. Para poder optar a estas axudas, os municipios deben contar cunha poboación inferior a 40.000 habitantes, un mínimo de 300 prazas de aloxamento hoteleiro e máis de 5 praias, ou considerarse que son os que teñen máis necesidade de financiamento.